estamos concentrados aquí polo despedimento do compañeiro Rosales, traballador de supervisión e control, que a súa vez era a referencia da CIGA dentro desta empresa, non? É o compañeiro que se dedica a visitar todas as estacións de toda Galiza, a facer asambleas en todas as estacións, e durante a negociación do convenio foi o que liderou a CIGA dentro da empresa, non? As represalias son claramente por non haber asinado a CIGA o convenio, sendo ela a persoa de referencia nosa nesta empresa, pois se despide, non? Entonces, hoxe estamos aquí no primer día de concentración, temos concentración na provincia de Pontevedra, que é onde é o traballador. Hoxe luns, mañá martes e pasado mércores, de 2 a 3 no cambio de turno, e temos convocada unha folga para toda Galicia, para o venres 29 de media xornada, e o sábado 30 tamén de media xornada, de 8 a 12 da mañá.